Dende o ano 2018, unha empresa de Cambados dedícase ao procesado e elaboración de algas, un produto típico dos nosos mares pero con moi pouca presencia na nosa alimentación diaria. Pola súa forma de traballar sostible e ecolóxica e como exemplo de diversificación do sector do mar, a Consellería quixo recoñecer a labor de Algas La Patrona. O noso interés, dende logo, é agradecerlle o esforzo que está a facer por desenvolver este proxecto, o compromiso que ten por facer unha explotación sustentable das algas, porque ela compra na illa de Arousa, en Lonxa, aos mariñeiros que se dedican a extraer as algas, traballa todo dende un punto de vista ecolóxico, recolectan as algas, as tran á súa empresa, as transforman, as envasan e logo as poñen a disposición de todos os consumidores. A empresa, composta por 3 traballadoras, merca as algas na illa de Arousa e encárgase do seu lavado, procesado e elaboración ata convertelas nun alimento apto para o consumo. De ahí nosotros pues lo que hacemos es lavar las algas, las salamos o las deshidratamos y luego las etiquetamos, las envasamos. Siempre utilizamos envases compostables, tanto para las algas frescas en sal, que son unas tarrinas que parecen plástico pero está hecho de un material orgánico, y los Doi Pack que hemos visto antes, que también es compostable. Van todos con una receta en distintos idiomas y con los sellos de certificación ecológica y vegana. A empresa mira cara ao futuro con novos proxectos cos que fomentar o consumo de algas. Un deles ten que ver coa recollida deste produto directamente do mar por parte das empresas e non só das confrarías. Uns traballos que serán posibles coa nova regularización da Consellería do Mar. Pero en este caso también para esta especie, para las algas en su conjunto, no una especie determinada, para las algas en su conjunto, las empresas pueden presentar un plan de explotación. Tienen que hacer una evaluación del recurso, presentar la zona en la que lo van a desarrollar y luego pues ya llevan las épocas en las que van a trabajar, los días que van a trabajar, los topes que van a sacar. Es regular una actividad que pode ser a unha cofradía ou a unha empresa. A empresa agradece as axudas do GAL para poder adquirir equipamentos cos que desenvolver e ampliar a súa actividade. Ademais de no mercado nacional, dende La Patrona tamén miran ao exterior con clientes en países como Alemaña ou Suiza.